Que tal, como están? Benvidos a este preguntoiro, un preguntoiro que hoxe imos falar en clave xudicial e que esta semana, mañá mesmo, comeza o xuízo contra os pais da pequena Xunta Basterra, unha menor de idade que, como recordarán, aparecía sen vida nunha pista do Concello de Teo hai 2 anos, agora neste mes cumpríronse eses 2 anos. Os únicos acusados son os seus proxenitores, Rosario Porto e Alfonso Basterra, e un xuízo con moita expectación mediática. Aquí non estamos para xulgar a ninguén, senón para comprender un pouco máis cal vai ser o desenvolvemento dese proceso. Para axudarnos temos o decano do Colexio de Abogados de Santiago aquí no noso plató, Evaristo Nogueira, para falar de como vai ser, como decimos, ese desenvolvemento dese xuízo. Evaristo, benvido, moi boas. Moi boas, encantado. Pois, como decimos, o primeiro que chama a atención deste xuízo, a marxe da gravidade do tema que se xulga, esa expectación mediática e a cantidade de opinión pública que hai alrededor do proceso. Non sei vostede como pensa que pode afectar ás persoas que están dentro dese proceso, tanto os acusados, os abogados, o xuíz, ese xurado popular do que imos tamén a falar durante esta entrevista. Está moi desvirtuado o proceso despois de todo o que sabemos xa? Efectivamente, é un asunto mediático no sentido que levamos 2 anos falando do tema en todos os medios, e cando se vai aproximando o día do inicio da sesión do xuízo oral, acentúase obviamente pois todo o que rodea ao xuízo, non? É complexo e todos somos humanos, non? Pero é o que lle pediría, moitas veces, cando tive a oportunidade de facelo público, así o fixen, aos membros do xurado, que non existe nada de antes. Que o verdadeiramente importante para eles, e ten que ser así, e debe ser así, é que o que vexan e escoiten a partir do día de mañá, do inicio das sesións do xuízo oral ante o Tribunal do Xurado. O que escoiten nos medios de comunicación, o que escoiten na rúa, nas súas, incluso casas, os seus familiares, non deben influir. Sei que é difícil, sei que é complexo, pero iso é o propio contexto da lei do xurado, non? Que xuden escoitando e vendo o que pasa na sala de vistas. Un así a priori, cando lle falan de xurado popular, parece que lle entra como medo, porque un pensa, como vai haber alguén a estas alturas que non estea contaminado ou influenciado polas informacións, polo que coñecemos do caso. Non sei como pode ser. É que é moi difícil no sentido ese, non? Pero facendo un esforzo, teñen que facer un esforzo, que obvien, que non lean estes días os xornais, que non intenten escoitar, que só escoiten o que verdadeiramente é importante e o válido. E as probas non son as que se discuten en un plató de televisión ou as que se dan unha opinión en un xornal. As probas son as que realmente se basan a practicar nas sesións do xuízo oral. Evidentemente é un tribunal de xurado, quero dicir, o xurado como se é unha figura xurídica controvertida. En que sentido? Controvertida en que hai xuristas moi pro xurado e xuristas que somos menos pro xurado. En todo caso, a lei está aí, o asesinato ten que ser xulgado mediante o Tribunal do Xurado e, polo tanto, os xurados, sabendo a complexidade do tema, a realidade mediática que hai por o medio, pois terán que abstraerse de todo que non este, insisto, ali e que vayan a ver ali. Non sei se vostede nos pode aclarar un pouco como funciona ese xurado popular, se hai, pois non sei, unha especie de guía dunha persoa que si teña coñecementos xurídicos que poida guiar un pouco o xurado, ou como funciona? Obviamente o presidente do Tribunal de Xurado, que é o xuez profesional, o que dirixe o xuízo, lle dá unha serie de instruccións, recomendacións, como teñen que facer. Eles despois teñen que cubrir un cuestionario sobre unhas preguntas que o propio presidente do Tribunal do Xurado, que preside, pero non ten voto, que decir, é o que dirixe o procedimento, non? Pois, evidentemente, o xurado non chega ali, non se senta ali sin saber o que vai a facer. Está ilustrado, instruído polo presidente, insisto, do tribunal, que además en este caso vai a facer a instrucción perfectamente aos membros do xurado.
Pois son o xurado, dabannos a coñecer esta mañá algunhas claves deste xuízo de como vai ser o desenvolvemento. Nese xurado vai haber 9 persoas máis 2 suplentes que tamén van a estar na sala, evidentemente, porque se lle pasa algo a algún, pois teñen que ter o coñecemento oportuno de todo o que sucede. 11 persoas, polo tanto, van ser... Non sei como comeza isto para eles. Bueno, eles comenzan, como pode comenzar calquer suizo, que a declaración, cando está constituído os 9 máis os 2 que efectivamente moi ben decías de suplentes que teñen a finalidade esa, non? Se algún titular lle pode pasar algo, unha enfermedade, entonces ten que haber algún suplente. Despois o que van a ver ali escoitar, pois van a escoitar a declaración dos imputados, se declaran, porque podrían negarse. Poden, é un dereito constitucional a negarse a declarar. Despois van a escoitar pois as testemunhas, os peritos, incluso poden pedir a eles por escrito ao magistrado, bueno, que queren facer algún tipo de aclaración a unha testemunha, a un perito, pode pedirlo calquer membro do xurado. Teñen un papel activo. Si, teñen un papel, e o magistrado, o presidente do tribunal, se entende que é pertinente a pregunta, pois se fará. Incluso hipotéticamente, estamos falando hipotéticamente, podrían ir ao recoñecemento in situ, por exemplo, onde apareceu a pequeniña, non? Incluso podrían solicitar, se fora necesario como proba, ou a instancia da defensa, ou a instancia das acusacións, non? Tanto do Ministerio Público como da Popular. Por lo tanto, teñen un papel moi activo, obviamente, ao longo do xuízo. Non sei se tamén teñen un papel moi activo os abogados, neste caso, e que son parte esencial, pero refirme a un papel activo en canto a... Isto sona a mellor a moita xente un pouco de película, pero realmente os abogados teñen que convencer a ese xurado do que eles consideran que a verdade. Como calquer xuicio, ten que haber unha igualdade de armas. Unha igualdade de armas que significa ten que haber, estar no mesmo plano, que legítimamente exerce a acusación, que é o Ministerio Público, e aquí neste caso é unha acusación popular, e no mesmo plano que a defensa. Quer dizer, non pode haber un plano superior a outro, teñen que ser igualdade de armas, o que se chama. E, polo tanto, as acusacións van a intentar convencer aos membros do xurado que declaren culpables as persoas que van a xulgar, e a defensa ten que facer todo o contrario, volcarse, obviamente, para convencer ao xurado da inocencia, por lo tanto, da declaración de non culpabilidade das persoas que se sientan no banquillo. Para que haxa unha sentencia xusta, sempre ten que existir unha boa defensa. Quer dizer, moitas veces a xente nos pregunta aos abogados, pero como sodes capaces de defender a non sei quen, a non sei canto? Porque así funciona o sistema, e para que alguén lle podan condenar, si merece ser condenado, poderá ser condenado, pero ten que haber unha defensa excepcional e exquisita, como seguramente tamén, estou convencido, vai haberlo neste caso. Unha das cuestións que apuntaban esta mañá nunha reunión que tivemos os medios de comunicación nos xulgados, apuntaban que os abogados podían pedir que este xuízo fora a porta pechada, que finalmente pois esta expectación mediática se quedara en nada, que se celebrara a porta pechada, pero non sei se podería chegar a facer. A solicitude por parte de calquera, incluso non só das defensas, sino do Ministerio Público, da acusación popular, pódese facer como unha cuestión previa antes do inicio das sesións. A potestade de que se é a porta pechada ou non é a porta pechada vai a terla o presidente do tribunal. Eu descoñezco cal sería a decisión que adoptaría o presidente do tribunal, non? Se fora a porta, eu creo que entendo que non debería ser a porta pechada, pero vamos, é unha opinión moi persoal, e se o solicitan calquera das partes, insisto, será o presidente do tribunal, do xurado, quen decida tal circunstancia. Porta pechada significaría que os medios de comunicación non poderían gravar nin informar directamente dende ali, pero sí podería haber xente da rúa dentro da sala, ou tampouco podería haber... Se a porta pechada como concepto de porta pechada xurídicamente,
e que ali só poden estar o xurado, evidentemente, os cidadáns que compoñen o Tribunal de Xurado, as defensas, as acusacións, o magistrado, o presidente do tribunal, eso é como o concepto de as sesións pechadas, non? Bueno, porque aclaramos que, tal e como está concebido agora mesmo o proceso, nesa sala vai haber bastante xente, aínda que é unha sala pequeniña, digamos, como público, podemos decir, aí vai haber prazas reservadas para xente da rúa, que queira ir a ver este xuízo, hai prazas para xornalistas, prazas para persoas que considera o tribunal que son de especial importancia. No caso da xente da rúa, isto é normal, non? Que nun xuízo se poida, ou non sei se é incluso obligatorio. Os xuizos non, os xuizos son a porta, salvo excepciones, que decir, hai excepciones, decir, que se está xuzgando, por exemplo, pues, unhos abusos sexuais dun menor, o normal é que sea a porta pechada, non? Que decir, salvo temas moi puntuais e excepcionais, todos os xuicios son xuicios públicos. Por lo tanto, neste caso, se non se decide que sea a porta pechada, é un xuicio público, a porta aberta, supoño que o presidente do tribunal, claro, dixerá entrar hasta que non haxa, hasta que haxa sitio, desde o momento que a sala efectivamente é pequeniña, non poda entrar máis xente, pois terá que dicir hasta aquí chegamos, non? Pero é por un problema de espacio físico, non por outro tema de nivel xurídico. Insisto, os xuicios prácticamente todos son a porta aberta, ali poden entrar, vai moitas veces estudiantes de Dereito, estudiantes da Escola de Práctica Xurídica, a ver xuicios todos os días en todas as cidades. Bueno, como decíamos, o xuízo mañá vai comezar con esa constitución do xurado popular, xa no mércores será o momento das cuestións previas que fagan os abogados, e o xoves está previsto que comecen a declarar os acusados, Rosario Porto e Alfonso Basterra, aínda que tamén poderían comezar o mércores se finalmente esas cuestións previas son breves, aínda que se supón, e non sei se vostede como abogado pode prever que haxa bastantes alegacións. Home, non estou metido no tema, non? Por tanto, sei máis ou menos xogo desde fora, non? Pero as cuestións previas, bueno, solen levar o seu tempo, e se son varias, bueno, primeiro hai que expoñer a cuestión previa por parte de quen sexa, da fiscal ou dos abogados da defensa, se dá traslado a outra parte para que alegue sobre esa cuestión previa de quen a plantexa, e despois o xuez pois ten que resolver a cuestión previa. Por lo tanto, se me antolla en principio que, bueno, que as cuestiones previas, se son varias, que creo que poden ser varias, poden levar o seu tempo tanto plantexalas, verbalizalas ali, como resolverlas tamén no momento. Que importancia teñen esas cuestións previas nun xuízo? Son un pouco establecer as bases de como vai ser o proceso, ou que significarían? Poden ser importantísimas, as cuestións previas poden ser incluso cuestións de nulidade, de certas probas, poden ser cuestións previas de relevancia para o resultado final non deste procedimento, deste xuicio, sino de calquer xuicio. As cuestións previas tenen o seu fundamento e son moitas veces importantes. Falábamos ao principio desa importancia que ten este xuízo, desa expectación mediática. Non sei se vostede recorda algún caso que en Santiago espertara este interese. Non, recordo cando era estudiante, bueno, tive a oportunidade de ir ao xuicio con meu pai, non? Que era abogado, era un estudiante de segundo e terceiro, pero quizás en memoria daquelas dúas persoas prefiro non recordalo, non por non querer recordalo, sino porque igual aquelas eran unhas meniñas que viron unha cousa que non tiñan que ver, e, bueno, as son adultas, pero era un tema tamén especialmente mediático, moi mediático, que se xulgou na Coruña, porque aquí non había todavía sección da audiencia provincial, non, pero non recordo, obviamente, o tema mediático que se está producindo con este xuicio, non o recordo en Santiago nunca, levo 27 anos de profesión. Pois como decimos, é que por iso hai moita opinión pública, quizáis non se recorda un caso no que a xente estivera tan implicada ou tan involucrada. Por iso tamén falamos que neste caso Rosario Porto e Alfonso Basterra, de alguna maneira,
parece que están xa condenados, aínda que vostede xa explicaba, o xurado ten que ter a cabeza, digamos, limpa do que pasou antes de que comece este xuízo e comezar de cero, pero eles nun principio son uns acusados que podemos dicir moi particulares, porque xa levan as súas costas... A mí se me pregunta alguén, como cidadán, non como letrado, mira, ti que consideras? Que son inocentes ou son culpables? Eu diría, non o sei. Sinceramente, non o sei. Sabeino cando, se estuvera no xuicio, se o vira, se o escoitara ali ao que se dixera, non? Pero entonces, ten que quedar claro unha cousa, un Estado de Dereito, guíase por moitos aspectos, non? Pero un fundamental é a presunción de inocencia. Non en este xuicio, en calquera. Os imputados que entran ali, entran ca presunción de inocencia. Non teñen que probar a inocencia. Hai que probar a culpabilidade. Quer dizer, eso é un principio básico en un Estado de Dereito. Por lo tanto, non me refiro xa ao día de mañán, ao xuicio de mañán, a calquera. Hai que probar a culpabilidade. Eles sempre entran ca presunción de inocencia. Outra cousa son o que está fora da sala. Que a xente o xudgue, que a xente é libre, é normal. Todo o mundo ten dereito a verter a súa opinión en calquer foro, non? Pero eles mañán entran ali, insisto, ca presunción de inocencia. Pois, certo, presunción de inocencia ante todo. Hai que dicir que tanto o Alfonso Basterra como o Rosario Porto levan xa 2 anos no cárcere dende que se atopara a pequena falecida. Rapidamente as autoridades detiveron os 2 pais. Están no cárcere 2 anos. Estes 2 anos, pase o que pase neste xuízo, non sei que pasa con eles, se saen condenados, se asuman, se finalmente saen inocentes, pois son 2 anos que xa estiveron no cárcere, non sei que sucede. Pois se salen condenados, se arrestan, da pena que se lle poda impoñer na sentenza que en su momento se dite, perdón, e se foran asueltos, declarados non culpables, bueno, pois o Estado ten que indemnizar a estas 2 persoas, indemnizaron de forma monetaria, non? Pero evidentemente nadie indemniza moralmente os 2 anos que unha persoa pudo estar en prisión se despois resulta ser asuelta, non? Falábamos antes do xurado popular, que é quizáis o que máis chama a atención deste xuízo, pois polo que dicimos, pola gravidade do tema, pola responsabilidade que teñen esas 9 persoas en principio, máis os 2 suplentes, esas 11 persoas que forman ese xurado. Non sei se están en illamento total ou se despois de cada xornada poden ir á súa casa e incluso falar do tema, porque... A ver, eles só van a estar incomunicados no momento que deliberen sobre o tema, non? Sobre a culpabilidade ou non culpabilidade das persoas que se entran aquí. Despois, al acabar as sesións diarias de todos os días, bueno, pois irán para a súa casa, xunto a súa familia, bueno, pois farán a vida que teñen que facer, evidentemente. Isto non é como nas películas norteamericanas, non? Que están incomunicados, que non se pode estar, teñen comunicación coa súa, bueno, pois entorno, obviamente, non teñen que estar pechados, solo no momento da deliberación. Que lle pediría o mesmo que ao principio desta entrevista, non? Bueno, pois intenten chegar á casa, intenten abstraerse, intenten olvidarse do xuicio, non facer un xuicio paralelo dentro da súa casa, por moito que queran comentar a súa dona, a seu esposo, os fillos, as fillas, home, que intenten abstraerse, que seguramente o merecen, porque van a ser longas xornadas, non? E duras, por lo tanto, bueno, eso pode facer vida normal, digamos. Iso sí, non poden ter contacto coa prensa, non se pode falar con eles, evidentemente por unha cuestión lóxica, non? É lóxico que evidentemente que non teñan ninguna influencia externa, non? E, polo tanto, eu vexo lóxico que non podan, que os xornalistas non podan ter contacto co xurado, sería un peligro tanto para o xurado en sí como a propia eficacia do xuicio e a legitimidade incluso da condena ou non condena, non? Das persoas que se senten no banquillo.
Xa para ir rematando, vostede como abogado non sei que pensa pois precisamente da repercusión mediática que teñen algúns xuizos, como este caso especialmente, de que eses acusados saian continuamente na prensa, nos medios de comunicación. Ás veces falamos deso que se chama a pena de banquillo, como pasou, por exemplo, no xuizo do Códice Calixtino, o acusado tamén estivo saindo continuamente nas imaxes. Non sei, iso tamén é un tema complicado. Falar como estamos falando nos ora é normal, non? Quer dicir, que a xente se informe por quen sexa, en este caso humildemente por min, de certos detalles do Tribunal de Xurado, en que consiste. A mí pareceme incluso ilustrativo, non? Para a ciudadanía, porque tamén que sepan como se desenvolve un xuicio, non? Outra cousa, cando se empeza no debate de outro tipo. En unha mesa ven un que xa sabe porque onde estaba un, onde estaba outro. E ven o investigador privado que dice que según... Quer dizer, eso é un xogo mediático, que eu respeto, evidentemente, non comparto en absoluto, comparto aquellas, digamos, falar sobre temas xurídicos, sobre temas técnicos, discusións si a un lle gusta o xurado, a outro non lle gusta o xurado, porque sí, porque non. Ora, entrar en outro tipo de prensa, pois evidentemente, eso é peligroso, non? Quer dicir, se está prexulgando, e o peor que lle pode pasar a unha persona é prexulgarlo, a pena efectivamente, a pena do banquillo. Outra cousa é o dereito á información. O cidadán ten que ter dereito a ser informado do que está pasando pois, en un xuicio, como pode estar pasando en calquer outro tipo de aspecto da vida, non? Bueno, pois agora seguimos rematar, quedannos moitos días para seguir esa información sobre o que suceda neste xuizo. Evaristo, darlle as grazas por aclararnos certos puntos de como se desenvolven estos procedimentos. Moitas grazas. Gracias a vos, como sempre. E nos volvemos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Gracias por atendernos.